A innovación é a única ferramenta para a competitividade e ten que gañar mercado. Por iso, para nós, os centros tecnolóxicos, e ese xeito concreto que coñecemos en profundidade, Gradiant responde a esa necesidade das empresas. Empresas de todos os sectores veñen a nós e desenvolvemos solucións novidosas, avanzadas, que lles permiten ter esa vantaxe, digamos, competitiva que é o que fai que poidas despuntar no teu sector ou non. Estamos lanzando un fondo de inversión centrado en Deep Tech, en tecnoloxías profundas, en tecnoloxías que están baseadas no coñecemento e que ademais ten unha característica fundamental que é Tech Transfer. Isto quere decir que son tecnoloxías que parten de resultados científicos e o que queremos é financiar empresas, atraer empresas ao noso entorno, a Galicia, que permitan crecer o noso entorno, que permitan crecer ese entorno productivo baseado na economía do coñecemento. Hoxe coñecíamos tamén ese salto que dá tamén Gradiant moi importante da creación dun fondo, que por outro lado tamén é moi importante porque ese investimento nas empresas innovadoras, ese investimento nos o facemos tamén como Consello de Economía e Industria, de xeito particular IGAPE e a través de SES Galicia, ese instrumento tamén, ese brazo para apoiar as empresas innovadoras.